As rúas de Lourenza acollerán por primeira vez a milla popular e urbana da localidade. Unha proba deportiva pensada para todas as idades e na que os participantes percorrerán o casco urbán da vila o 29 de xullo. Desde probas de 150 metros para os máis pequeniños ata probas de 1609 metros para os adultos. O percorrido terá lugar polos principales rúas do casco urbán e terá salida e chegada dende a praza do Concello. Unha cita na que haberá trofeos para os clasificados, medallas e obsequios para todos os participantes. É a ocasión perfecta para coñecer e desfrutar o patrimonio arquitectónico do Concello Mariñán. Unha oportunidade para recorrer dun xeito fermoso esa vila con moitísimo encanto que será amosada a moitísimos participantes que seguro se inscriben. Esta cita co deporte é posible grazas ao patrocinio da Deputación. Colaboramos con esta iniciativa. Dende hai anos estamos impulsando, por un lado, os hábitos de vida saudables, a introducción ou a participación da xente de todas as idades na actividade deportiva, polo tanto na actividade física, pero que tamén nos significa unha oportunidade para expoñer a riqueza que ten a nosa provincia pois nos diferentes concellos onde se celebran estas actividades. Se estás interesado en percorrer as rúas de Lourenza dunha maneira diferente, podes inscribirte neste enderezo. Non perdas a oportunidade de participar.